Os afeccionados ao mundo do sendeirismo terán unha cita o próximo domingo 1 de outubro en Rianxo. Organizada polo Club de Montaña do Barbanza 22 Pés, desenvolverase unha camiñada de 25 km de percorrido. A proba incluída no cuarto Open de andainas de media distancia da Federación Galega de Montañismo partirá ás 9 da mañá dende a zona de Campomaneiro, en Taragoña. Tamén haberá un percorrido alternativo de 15 km para aqueles participantes que non desexen realizar a proba completa. Organizamos unha andaina que volve a ir ao Paco para Galicia de andainas populares de 25 km na modalidade de regularidade. Quero dicir un pouco isto que non se trata de chegar ao primeiro, nin o que máis corra, nin o que máis ande, senón que un ritmo máis ou menos constante durante toda a proba. Dende o Concello, que colabora co Club na organización da andaina, animaron a participar na proba, que discorrerá por espazos de gran beleza paisaxística, como poden ser a muralla ou o mirador de Castro Barbudo. Que vai levar por algún dos lugares, ás veces descoñecidos tamén do noso Concello, pero desde os que se goza unha visión prácticamente integral do que é a Ría de Arousa, non? Como é o camiño que nos leva á muralla. As persoas interesadas en asistir poderán inscribirse ou obter máis información na dirección andaina25barbanza.blogspot.com ou no teléfono 609 071 273.